Buenas, volvo por aquí. Non vos vou decir ahora mesmo como fixen, bueno, como me axudaron a facer para que se me este vendo desde este plano e non desde abaixo, porque é de risa. Pero bueno, total, vídeo en gallego. Por qué? Porque vou falar da Xunta, básicamente. Vamos a falar de Feijóo. Antes de que me metades en ningún partido político, xa me vou meter eu. A ver, queda vos claro así. España, vale? Faltame de Galicia, pero porque non a comprei, en plan, olvidouseme. Comprei para unha persona que me pediu, pero para min olvidouseme, son así de inteligente, teño que ir a por ela. Estou pendiente de feito de ir a por ela. Era para ir hoxe, pero complicouse o día. Total, que xa vai un minuto aquí. Supoño que a estas alturas xa todos vistedes o comentario moi inapropiado de Feijóo sobre non pagarlle o 100%, bueno, o 100%, non pagarlle prácticamente nada a xente que está de baixa no traballo, porque resulta que hai moitísima xente de baixa. Como non chegaba aínda co comentario totalmente fora de lugar e fora de lógica de Feijóo, uniuse o de su compi, como se chama este, non me vai salir o nombre, bueno, que está ocupando ahora o seu sitio, vale, que ahora non me sale o nombre, estou moi espesa hoxe pos nombres, que tamén añadiu a mesma merda, basicamente. Creo que non me van censurar o vídeo por decir un taco en gallego, non creo que me... Bueno, se me censuran, e xa a libertad de expresión se foi, non sei, xa non sei en que ano se foi, entón xa daqui pa cárcel, xa daqui presa xa. Por que creo que o comentario está totalmente fora de lugar? Porque creo que se lle olvidou que igual se tiña que plantear, antes de facer ese comentario, igual Feijóo tiña que plantearse por que hai tantísima xente, vou falar en Galicia, na comunidade autónoma de Galicia, de baixa no traballo. Por que? É que hai accidentes laborales continuamente? Son todos por accidentes laborales? Porque daquela, si son todos por accidentes laborales no traballo, entón é que non estamos tendo unha prevención de riesgos laborales como Dios manda, non? Non estamos tendo unhas medidas de riesgos laborales boas, de prevención. E desto sí que podo falar porque sei do que falo, teño estudios desto. Pero non son por eso. A maioría das baixas que hai en Galicia non son por eso, non son por... Non sei se me parou o vídeo ou non, porque me saliu o da pouca batería, bueno... A maioría de baixas que hai en Galicia non son por accidentes laborales. Non. Son por enfermedades comuns. Sabedes que se lle olvidou tamén a Feijóo? Ter en conta que o dato que temos de 2024, porque o de 2025 ainda non tuveron a ben decilo, é que en 2024 estabanse suicidando 11 personas ao día. 11 personas cada día do ano. Non nos paramos a pensar por qué? Por que unha persona chega a ese extremo de decir acabo ca miña vida, o sea, non quero seguir con isto? Porque para chegar a ese extremo, xa vos dixo eu, que non se chega un día para outro, vale? Hai un incremento, pero duradeiro, en plan, non é tan rápido, vale? Hai un crecimiento exponencial, pero non tan rápido como se quere facer creer. Unha persona non se quere matar un día para outro, nin porque lle deixe a parexa, nin tal, non. Isto é bastante máis serio e bastante máis complicado. Entón, igual temos que plantearnos que ponlle unha terceira parte da xente que está de baixa sea por accidente laboral, entón aí non depende da xente, a verdad, ter un accidente laboral. O sea, eu si vou andando por un supermercado
acaban de fregar e non poñen o puñetero letreiriño amarillo de suelo mojado, ou mismamente no hospital que me pasou outro día, que foi un hospital, entro o chan empapado, ou ven de abrir a crisma ali, e todo por non poñer o chisme de suelo mojado, Non me matei porque Dios non o quixo. Obviamente, collín a primeira que pillei por diante de administración e dixenlle, teño cita ahora, se en media hora, que é o que vou tardar en baixar da cita, non tendes aí o chisme de suelo mojado, que sepas que vos vou poñer unha reclamación, unha denuncia que vos vades a cajar. Cando baixei estaba, estaba posto. Vale. Entón, un tercio vamos a decir que son por accidentes laborales deste tipo por non ter prevención na empresa, vale? E por pasarnos las leyes de protección y todo esto por el forro. Bien. Otro tercio vamos a decir que son por personas que teñen enfermedades crónicas importantes que co paso do tempo empeoran ou tal e lles impide realmente desempeñar o seu posto de traballo e teñen que coller unha baixa. Eso pasa, vale? Eso pasa e pasa a calquera. O sea, calquera pode ter unha enfermedade de calquer tipo, un cáncer, o que sea, unha esclerosis, unha fibromialgia, o que sea, vale? Un trastorno mental, todo, pero bueno, aquí non estamos tan a favor de hai que cuidar a salud mental, hai que cuidar non sei que, hai que cuidar tal, hai que tal, hai que invertir en sanidade e en educación. Joder, menos mal que invertimos en sanidade, menos mal, porque non chegamos a invertir e non sei que facemos, porque as listas de espera non che digo como están e siguen suicidándose 11 personas ao día. Menos mal que invertimos en educación, en sanidade, perdón. Menos mal. Non chegamos a invertir. Depois criticamos a Mancio Ortega porque mete pasta para sanidade gallega. Seguido criticando, seguide. Pero polo menos mete pasta. Os demais non meten. Sí, non declarar a Hacienda e todo o que tú quieras. Todo iso que mete, pero mete, verdad? E outros podían metelo e non o meten. Ya, pois o que vos que irades, pero el faino. E que pasa co outro tercio? Non se parou Feijóo a pensar que ao mellor moitísima xente está de baixa laboral por acoso laboral? Ou porque ou acaba deixando o seu traballo porque o gilipollas de turno que está de jefe ou jefa son totalmente nefastos para o que se están dedicando. Porque solo somos números e non somos personas no traballo. Decídeme, por favor, se algún de vos no traballo é tratado como unha persona. É tratado polo seu nombre. E se un día lle ven mal, oye, estás ben? Oye, necesitas algo? Un superior, non un do teu mismo rango, non, un superior. Porque a mí non me pasou na vida. En mi vida me pasou. E mira que traballei en traballos, o sea, tuve traballos, abondos, moi diferentes, moi dispares. Nunca. Sabes que me decían? Se tiña un día mala cara. Porque a mellor dormín 2 horas, porque a mellor tuve que estar toda a noite no hospital con miña avó. Ingresada. Trabajas de cara al público, tienes que tener una sonrisa en la cara. Entonces Lauriña collía, sonrisa en la cara. Buenos días. Así. E por dentro, como estaba eu por dentro? Pero eso non nos paramos, non? Fas 20 cousas ben no día e non che din nada. Fas unha mal, ou solo unha, e xa, bomba, leñazo. E non che chega co leñazo dunha que che ven outra, outro leñazo máis. Eso pasa factura, Eso pasa factura, hai moita, Porque ti tes unha vida dentro do teu traballo, pero tes outra vida fora do teu traballo, Igual que a encargada tamén a ten, que non pense que é inmune, porque inmune non é ni Dios aquí. O sea, igual que ela é unha persona, eu son outra persona. Ca miña vida, cos meus sentimentos, co meu corazón.
cos meus problemas. E si, teño que cumplir no meu traballo, por suposto que sí. Ahora, teño que cumplir cos meus dereitos, o sea, tendo en conta os meus dereitos, e teño que cumplir as miñas obligacións. O sea, facer o meu traballo por convenio. Para o que me pagan, basicamente. O sea, pagan o salario mínimo. E estas son mis funciones que vienen por convenio. Pois eu fajo eso, amigo. Non che vou facer ni máis ni menos. Ti queres que faja máis, verdad? Polo mismo precio. No. Tonta no. Tonta de momento non así. No. Ti pensas que eu son tonta. E ti pensas que xogando con, podes perder el trabajito, aquí ganamos todos. Pero non. As cousas non son así. As cousas non son así. E o problema, querido Feijóo, non somos as persoas que collemos unha baixa. Igual te deberías de mirar por que se collen tantas baixas. Ao mellor é que ese tercio da población ten unha baixa por ansiedade, por depresión ou por agotamiento mental, por culpa de que ten a 4 gilipollas en riba martirizando día sí e día tamén, dentro do seu horario laboral e fora do seu horario laboral. E ao mellor a solución estaba en coller esas 4 gilipollas e mandarlos para a súa puta casa. E despois non ibas a ter tantas baixas. Pero como nadie o di, nadie o fala, todos o calan, pois pasa isto. E despois acaban jodidos todos por culpa duns poucos que calaron a boca. Entón, como eu non calo, pois vai ser que non. Eu tuve que deixar un traballo indefinido, por culpa de 2 personas que estaban por enriba miña e que me facían a vida imposible. Eso é xusto? Non. Eso non é xusto. Non? Pero que fago? Estou de baixa toda a vida? Non, porque Feijóo non quere e me baja el sueldo. Pero teño que vivir igual. E xa o sueldo que tiña era o mínimo. Imagínate se me baja Feijóo o sueldo estando de baixa a miña nai. De que como? Como pago o piso? Como pago a luz? Como pago a agua? Como pago o gas? Como manteño... O sea, non. De que vivo? Independizada desde os 18, de que vivo? De meus pais outra vez, volvo para casa outra vez. Con 29 anos. Que vergonza, non? Ou polo menos para mí, sería eu. Que sei que me abren as portas, pero, coño, que vergonza. Cos meus estudios, con todo, e non. E deixei o traballo. Collín e dixen, non, a miña saúde é máis importante que isto. Eu non son un puñetero número. Eu non son un puñetero número co que se está xogando. Non, tío, non. O meu turno de traballo é de aquí a aquí. O que eu teño que facer no traballo é isto e isto. O da lana non teño que facer eu. Eso non é meu traballo. Ese é o traballo da outra persona. Eu non teño que facer máis horas se eu non quero. Non teño que facer horas extras se eu non quero. E ainda por riba se non mas pagan. O sea, perdona. No. Sí que Feijóo, lo siento, pero la has cagado, amigo. La cagaste la bien cagada, Bien cagadita la has cagado. O sea, creo que non te paras a pensar moito antes de falar, a verdad. Ou non te paraste a mirar moito no que estaba pasando, o sea, entendo que ti non tiñas jefes por riba, me parece estupendo. Ahora, a xente de calle, a xente de pueblo, os teus votantes teñen jefes por enriba, a maioría deles, menos os empresarios, eses son os jefes. Pois igual o problema está nestes empresarios, en como tratan aos seus traballadores e non nos traballadores que collen as baixas. A mellor os traballadores están hasta aquí e antes de abrirlle a cabeza ao empresario contra a parede prefieren coller unha baixa antes de ir para a cárcel, sabes?
e síguete acordando dos 11 mortos diarios por suicidio en España. E actualizado os datos de 2025, que creo que vai subir un pouquiño a media. 11 muertos al día. É moi forte eso, É moi forte eso. É para reflexionar, canto menos. Pero nada, hombre. Que viva España.